Neste breve tutorial imos ver como construir un triángulo coñecidas as longitudes dos seus lados con GeoGebra. O primeiro que imos facer é deseleccionar a opción de cuadrículas maiores e menores e imos deixar só a cuadrícula maior. Agora imos movernos neste cursor por riba da pantalla e poñer a orixe de coordenadas máis ou menos aquí abaixo á esquerda. Agora, imos seleccionar a opción punto, imos poñer un punto en calquer parte deste primeiro cuadrante da imaxe e o que imos facer é, a partir deste punto, xerar un segmento. Empregamos a opción segmento con longitudinalidade de un punto e seleccionando no punto A que antes construímos, imos poñerlle a longitude do segmento máis grande do triángulo, é dicir, do lado de longitude 12. Unha vez que nos apareza este segmento, imos construir os outros dous lados, coa axuda dun compás. Para poder facer as veces dun compás neste programa, imos seleccionar a opción circunferencia con centro e raio. Seleccionamos como centro o punto A e imos poñerlle como raio a medida do lado mediano, neste caso 9. E de novo seleccionamos o punto B e poñeremos como longitude do raio o lado pequeno, é dicir, 6, neste exemplo que estamos facendo. O lugar onde se xuntan as dúas circunferencias, ben sexa aquí arriba ou aquí abaixo, son os dous posibles lugares onde podemos construir a través deste segmento base os nosos triángulos. Entón, imos coller agora a opción polígono e imos pechar o polígono aproveitando os tres vértices que temos, A, B e C, que estaría na unión destas dúas circunferencias. Por último, temos que pechar de novo o triángulo para que volva a. Neste caso, temos construído o noso triángulo que podemos centrar utilizando a opción mover. E con isto remata este tutorial.